Esto es la época de los romanos. Vale, estamos na idade antiga, vale, bien. Este es un poblado celta donde las casas estaban en una elevación de terra. De terreo, moi ben. Os celtas tiñan unha muralla entre as dúas murallas metíanlle terra e pedras. Vale, moi ben, entre a dura muralla metíanlle area e pedras, vale, como se pode ver aí na maqueta. Vale, moi ben, a do Castro de Las, acordádevos que era así. Tiña dúas murallas e no medio tiña terra e pedras. Continuade. A ver. Despois as casas eran casi redondas, pero tamén as había cuadradas. E os tellados eran de palla. Vale, moi ben. Eran de palla e barro, moi ben. Algo máis por explicar? Que temos aí dentro? Víamos como vivían os celtas, donde facían a comida e o lume, o banco e donde se dormían. Vale, moi ben. Algo máis?